segunda para nós, para a escudería Baixo Miño Motorsport. E, bueno, antes de nada, presentar un poquinho a mesa, temos o señor alcalde de Oia, a dous organizadores que somos Eduardo Vasconcellos e eu, a dous patrocinadores que ao mesmo tempo un deles simultanean tamén ven tamén a participar e a competir, e ao piloto, o campeón galego de montaña dos últimos 2 anos. Gracias por estar aquí. Este ano tomamos a decisión de facer a presentación da subida pois unha semana antes, un poquinho para, entre outras cosas, por motivos de organización. Ademais, foi esta fecha, o 26 e 27 de outubro, foi o cuarto cambio de fecha que tuvemos, en parte debido a temas de organización e de presuposto. De todos é ben sabido que o presuposto para este tipo de probas cada vez é máis complicado conseguir. E, bueno, gracias ao Concello de Oia e gracias a patrocinadores como poden ser Rías Control e Interred Rural, entre outros moitos máis que temos, que nombralos a todos sería bastante importante, pero botaríamos todo o día aquí, xunto con estas instalacións, co Talaso Atlántico, que nos cede o día de hoxe a presentación e aparte colabora ca proba en general, pois damos o listón de salida a sexta subida a Oia. Pois paso a palabra, agora vamos a comentar un pouco todos. Paso a palabra, en principio, primeiro ao señor alcalde de Oia, que de feito, de non ser por él, pois posiblemente hoxe non puderamos estar aquí pois para poder organizar esta proba. En primer lugar, darlle a benvida a este magnífico paraje chamado Talaso Atlántico, e a cuna de referencia en hoteles para o noso concello. E despois disto, pois, efectivamente, se vai a organizar a sexta subida a Valga. É unha subida que se non está, prácticamente está consolidada xa no tempo. E, bueno, polo que temos que dicir de outros anos, pois os pilotos quedan maravillados co entorno. Sabedes que Oia, e isto vou dicilo para moitos que non sabes, chamase a Costa da Luz. Ancoxe temos pouco de néboa, pero sigue sendo a Costa da Luz. Hai aquí máis luz que noutros lados. E, bueno, pois, o Ayuntamiento, pois, queda moi honrado, neste caso, para mí un honor, pois, que se celebre. Todos os anos, pois, acude máis aficionados a ver os corredores. E, bueno, por nosa parte, pois, axudamos na medida do posible en todo o que podemos para facer cada ano a proba. Quero aquí agradecer a proba, facemos no Ayuntamiento de Oia, nós axudamos, pero se non son están ao meu lado, pois é imposible que se poderá desenvolver. Entonces, a organización, pois, teño que agradecerlle todo. E ao mesmo tempo, pois, as casas todas que colaboran económicamente para como dixo Luís, pois, podase desenrolar. Agradecería tamén, como non, aos auténticos protagonistas que son os pilotos. Eses son os que, de verdadeiramente, pois, non só pon en peligro a súa vida, pois, aparte os seus coches, e, bueno, pois, é un espectáculo grande miralos correr, e, bueno, pois, sin eles, pois, non poderíamos tamén realizar a prova. Só cabe dicir isto de agradecemento, e os aficionados que veñan este próximo ano, pois, esperemos que disfruten un pouco máis que o ano pasado e sea do mellor posible para todos. Muchísimas gracias. E non sei quen é o próximo que vai a falar. Y daros las gracias sobre todo por haberme invitado a estar aquí en esta mesa. Para nosotros este evento es muy importante. Hoy por hoy sabéis que la situación del sector, del mercado ahora mismo es complicado. Cualquier tema de inversión, de patrocinios, pues lógicamente las empresas lo vemos muy mucho, y esto ha sido por parte de nuestra empresa una apuesta muy decidida. Lo tenemos muy claro. Para nosotros el sector de la automoción es un sector prioritario y es un sector que queremos estar ahí y acompañarlo siempre. Hemos tenido la suerte de haber patrocinado también en jornadas anteriores, en eventos pasados, y la verdad hemos visto cómo este evento cada año que pasa va mejorando, no solo en organización, sino en tema de competición, en participación, convirtiéndose en un evento de punto de referencia. Para nosotros ahora mismo el patrocinio de este evento es fundamental, y esperamos que la organización siga contando con nosotros para eventos futuros. Muchas gracias. He coido que neste ano é máis merecido que nunca, e darlles parabéns á organización e á escudería, porque sabemos dos cambios de datas que tiveron,
e non foi nada sinxelo poder estar hoxe aquí. Sinceramente, coido que teño moito que agradecerlle estemos todos, non só os pilotos que poden vir a disputar unha proba máis de montaña, que está sendo complicado poder financiar calquer tipo de evento do motor polas circunstancias nas que se atopan, porque claro, os ayuntamientos non teñen cartos, as administracións menos, e as empresas, pois, olles, ben non están tampouco. Entonces, poder facer un evento destes, a verdade é que costa moito diñeiro, e moito traballo, e logo moitísima xente que hai detrás. É dicir, hai dúas persoas aquí que representan a escudería, que son Vasconcellos e Luís, pero que hai centos de personas detrás e que nese día se van ter que mobilizar, que van ter que madrugar moitísimo, que van que estar a mollarse posiblemente, según as previsións, e coido que merecen pois todo a nosa admiración e respeto ante todo, non? Logo, con respecto ao resto, pois mira, pois como patrocinador, o único que vou facer é pois unha pequena aportación económica como o resto de patrocinadores para axudar a que esta xente pode ir para diante. Como piloto, intentar disfrutar o máximo posible da subida e intentar aprender un poquinho máis, porque tamén vamos a facer un estreno de montura nesta subida que ao final se vai catalogar como a dos estrenos, ¿no? Porque teño que recordar que o ano, na edición anterior foi onde me estrenei como piloto, como primeiro coche, e nesta me vou estrenar nunha moi boa montura, a ver que sae dai. Non vamos a arriscar nada. O señor alcalde este tranquilo que eu non vou arriscar a miña vida na subida nesta edición. Simplemente vou intentar disfrutar do momento, sinceramente, se se pode dar un poquinho de espectáculo, pois mellor que mellor. E como membro da escudería que son socio de base, pois o mesmo, decir que traballa esta xente moitísimo, que se reúnen semana tras semana e que eso ten moito mérito. Eu que tamén estive en organizacións a primeiro nivel, sei o traballiño que dá, é de verdade que non se pode a xente imaginar o que se sufre, non? Desexalla a máxima sorte posible no evento, que todo saia ben, por a miña parte intentar non dar ningún disgusto á organización, nada máis. A todos os que fan posible que esta subida vaya adiante, evidentemente, se non houvese probas non habría pilotos porque sería imposible de ter sitio onde correr. Agradecer tamén aos medios de comunicación que estedes aquí, porque sempre criticamos que non nos dades soporte, e, bueno, pois, gracias por estar aquí e facer isto pois un pouco máis visible a todo o mundo, non? Eu podo falar un pouco da parte deportiva, que creo que me corresponde. Bueno, é unha pena que sea tan tarde a subida, porque moitos pilotos xa teñen os presupuestos rematados, acabados, e non poden participar. Pero, bueno, porque me contaba Luís, veñen pilotos da fora que vai ser atractivo velos, porque son pilotos que non se ven habitualmente. Me comentaba que hai posibilidades de que veñan dúas viejas glorias que todavía están en activo, e de feito son, aparte de moi boas persoas, son bons pilotos todavía, pilotos rápidos que van a facer que nos teñamos que ir un pelín máis rápido. E, bueno, me comunicaban onte ou anterdonte que hai un recurso polo tema de chantada, co cual todavía o campeonato non está decidido de todo, un recurso que se fixo ante o Tribunal Deportivo de Galicia. Entonces, pues, bueno, por unha reclamación ao piloto César Rodríguez, bueno, pois eso quere dicir que todavía hai posibilidades para dous pilotos, un é da nosa escudería, Checo Varela, que é moi irmán, para ganar o campeonato, e entón vai estar unha carreira moi entretenida. Non sei en turismos os pilotos que habrá, pero seguramente a todos os pilotos unhas subidas favoritas é Olla, porque é unha subida que ten un traceo precioso, que estamos nun entorno increíble. A verdad que, señor alcalde, ten ustedes aquí un paraje que é increíble, pero aparte de todo eso, o que é a trazado en sí, un trazado super atractivo. O asfalto é un asfalto que está bastante ben, e, bueno, a todos nos gusta correr nesta carreira, e eu que, por exemplo, non teño posibilidades ninguna ao campeonato, nin a nada, estou simplemente porque me encanta a carreira e intentaremos facer o mellor posible. Sobre todo ganas de facer as cousas ben. O ano pasado foi a nosa primeira experiencia, en que esta é a sexta edición, o ano pasado foi a quinta, para nós era a primeira. A verdade que nos saleu todo de mil maravillas, a xente, así, os pilotos sobre todo, así o creeron e nos puntuaron. Este ano somos coeficiente 7, e en parte gracias á coordinación de todo o equipo e á seguridade que tuvemos na proba, non? A única que non tuvo ningún siniestro, creo ano pasado, non? Foi a única que non tuvo ningún siniestro. Eso en parte gracias ao responsable de seguridade. O responsable de seguridade neste caso é un compañeiro da escudería, Eduardo Vasconcellos. Primeiro darvos as gracias que xa sobran de todos os meus compañeiros. Como jefe de seguridade da proba que me corresponde, quería darlle as gracias tamén
a cerca de 90 personas que nos axudan en todo o tramo, que están con nos apoyándonos, conseguindo patrocinadores, conseguindo tempo para sacar, para celebrar esta prueba. Así mesmo, dalle gracias tamén ao presidente Luis Carballido por soportarnos reunión tras reunión, a todos os patrocinadores, que é importantísimo o que le hemos luchado para que nos axuden, para poder sacar todo isto, o Concello de Olla e a todos que nombraron meus compañeros anteriormente. E sin máis, me gustaría, xa que estades aí os medios de comunicación, que disfrutemos da prueba e que por parte do público que respete un poquinho a medida de seguridade para que sea todo moitísimo mellor e demos sorte que non pase nada. Por miña parte, non teño máis nada que decir, moitas gracias a todos e gracias por asistir a este evento. É idéntico ao ano pasado, salvo que a inscripción exceda de 60 inscritos, que a día de hoxe contamos que non sexa así. Debido á logística que temos e ao pouco espacio que temos para parque presalida, se excede dese número é probable que atrasemos non moito, estamos falando igual dun atraso de 200, 300 metros, e ao mesmo tempo en meta aumentamos en torno a 100 metros tamén. O ano pasado se facía un cruce a dereita se era meta directo, e este ano damos un pequeno percorrido para que a xente poda disfrutar un pouco máis no punto de maior aglomeración de xente que é a meta da proba. O ano pasado había sobre 4.000 personas solo na meta. Entonces, partindo de que é un percorrido que ten 3 km 400, pois un poquinho para darlle máis aliciente á subida, decidimos eso, prolongala un poquinho máis.